Muy buenas. Plan de emprego para os nosos mozos e mozas. Un plan de emprego que xenere 25.000 postos para os próximos 4 anos. 6.500 postos ao ano que o podemos facer e que o queremos facer. Que o está decidindo as líneas de futuro da Unión Europea. Que significa eso, amigos e amigas? Que os mozos e mozas que tendes vos nas casas, os que xa non lle queda ninguna esperanza, os que non lle queda ninguna ilusión, llevamos a dicir a verdade, que llo vamos a facer nós. E llevamos a dar un ano de oportunidade. Un contrato dun ano de inserción laboral en empresas dos sectores productivos para poñer a andar a economía do noso país. Pero non botándolle a responsabilidade para que paguen os pensionistas que non lle queda casi nada. Se hai que mellorar en educación, melloremos. Pero non dicindolle as familias que non lle queda nada, que teñen que pagar o libro de texto, reduciéndolle as becas e subindo o precio de comedores escolares. Eso non é facer país, amigos. Eso é destruir un país.